O Noia Harfest celebrará a súa 12ª edición cun cartaz cheo de grandes nomes. Alba Barreiro, Claudia Besné ou Kevin Lepenec pasarán pola vila nun dos festivais referencia a nivel mundial deste instrumento. O Noia Harp Fest cumpre 12 anos cunha gran programación cargada de artistas de renome. Músicos de diferentes partes do mundo chegan a Noia para ofrecer os seus mellores acordes nun festival referencia deste instrumento. Un evento de vital importancia para o concello que pon o foco na chegada de visitantes, na busca de turismo cultural e na figura de Rodrigo Romaní como un dos principais promotores do festival. Colaborar e de respaldar pola calidade dos artistas que participan, pola calidade de todos aqueles que o fan posible. Vou a focalizar esa mención en Rodrigo Romaní, xubilado a tempo parcial, porque me dá impresión que hai determinados festivais e determinadas actividades nas que quere seguir deixando a súa impronta. Estamos encantados de que así sexa, aínda que posiblemente esa maior disponibilidade de tempo lle permite disfrutar de algunhas outras cuestións que antes non podía experimentar do mesmo xeito, pero é evidente que el é a alma mater deste festival, xunto co Concelleiro de Cultura, que tamén ven facendo unha aposta clara por este evento dende o momento que asumeu esa responsabilidade. Dende a Concellería de Cultura de Noia teñen un obxectivo moi marcado, non morrer de éxito. Non buscan formar un festival multitudinario, senón atraer a turistas e visitantes que busquen uns días de descanso acompañados dunha boa oferta cultural. Ten claro a organización que non queremos morir de éxito, non queremos un festival de 10.000 persoas buscando solo eso, sino buscamos a fidelidade, non? Eu teño datos e temos datos contrastados, ainda o outro día nos chegaban mensaxes de hoteles da comarca que realmente ofrecen vir a visitar a Noia, non son de Noia, sino de Porto do Son, de varios sitios, ofrecendo unha estancia de 3 días para visitar este festival. Temos un festival que non só a música, que é o principal, este instrumento versátil como que che transporta a outros sitios, non? Estar nun claustro como este, escoitar esta música é totalmente alucinante, sino que o que queremos tamén é potenciar todos esos lugares que vamos descubrindo cada ano. Outro día estuvemos na Central do Tambre falando cos de Naturgy e como somos capaces tamén de vender os nosos lugares como parte turística de algo que funciona. O turismo cultural eu creo que é algo que temos que potenciar. O Noia Harp Fest conta coa colaboración da Xunta a través da Axencia de Turismo de Galicia. O seu director salienta a gran calidade do festival, sendo un dos referentes a nivel mundial na arpa. Gran programa de actividades musicais que se desenvolven a través dos patrocinios da Xunta de Galicia, en concreto da Axencia Turismo de Galicia, pois é un luxo, diría eu, estar aquí apoiando este festival tan especializado que hai que agradecer á organización, a Rodrigo e ao Concello, e agora, pois nós tamén, por decilo, por que non decilo, que son 3 patas que co traballo conxunto logramos que, como dixo o concelleiro, sexa dos 3 festivais máis importantes do mundo neste algo tan específico como é a música da arpa. O festival comezará o mércores 1 de xullo na igrexa de Santa María Nova cun concerto de Alba Barreiro e Fernando Raña. Abranguirá ata o 2 de agosto e traerá a Noia a artistas como Kevin Lepenec, Rebeca Gil ou Kiko Comesaña.